a Murria dos Arginas, nen de xara xida. Xara durates de loma arria que mariñamos, e nobis balsa a Murria. Aniscamos a legoaxe para llastir, muriar lonxuborio, e xambriamos pola Moucarria, peñando cos aforeados escurios de Cernión, para ginar o velorio de onde nobis urmear o ganadillo. O nobis moureo yaste de clariosa a clariosa. Para urbear de vividilla mariñamos xarar tabicados da arria e da soi Muria xorufa. Intervar muriar xarúos e fustes onde estafaron a Queicó, Queicó as Giches e alquicernas de Taburdio e aínda Caicó as Andionas. A nobis Muria xorufa a urmear de sobrevividilla e a mariñar que os humáns nobis corruñan por todeitas de vidas. Se existe un vencello de longa duración na historia da humanidade, é o que une a nosa memoria coa memoria da pedra. As testemunhas máis resistentes ao paso dos anos, mesmo as de tempos prehistóricos, son aquelas que quedaron gravados na pedra, nos megálitos, nas mámoas, nos castros e noutras manifestacións das artes e das culturas primitivas están os sinais que os nosos devanceiros deixaron plasmados. As esculturas rupestres, os petróglifos, dan fe de que o primeiro lenzo que escolleu a raza humana para deixar firme e asentada a súa pegada foi a case indeleble superficie das pedras. O labor canteiro goza, xa que logo, dun longo idilio coa pedra que provén de épocas anteriores á historia escrita e que constitúe, incluso, unha fiel achega para os arqueólogos e antropólogos que estudan as cuestións ligadas á evolución da nosa especie. Tras o primeiro esplendor das colosais construccións clásicas de época romana, a decadencia do imperio trouxo consigo tamén o declive da arquitectura e a interrupción das grandes obras en pedra. Tanto foi así que durante a Alta Idade Media a tónica xeral consistiu no emprego da madeira co conseguinte retroceso da técnica de cantería. Nos comezos da Baixa Idade Media, Compostela deulles aos mestres galegos a ocasión de exercitar a súa nobre profesión á beira das obras do insigne Mateo, que creou unha das escolas máis nomeadas na transición do estilo románico ao gótico. No século XVI prodúcese unha afluencia masiva de canteiros non nativos, o que supuxo un anovamento de xeitos constructivos, instrumentos e costumes. Porén, iso non significou a anulación da cantería local, como amosa o novo esplendor da escola galega 2 séculos máis tarde, protagonizado por os artistas da provincia de Pontevedra, o seu núcleo máis vizoso. Efectivamente, no noso país, a provincia de Pontevedra pasa por ser a provincia canteira por excelencia. Das terras da antiga comarca da Terra de Montes, Cotobade, Tabeirós, Fornelos, Pontevedra, Campolameiro, Pontecaldelas, Alama ou Cuntis, xurdiron os artífices mellor considerados no labor da pedra. Como nos lembra o historiador Xosé Fortes Bouzán, boa parte do barroco galego, tanto civil como relixioso, de Viveiro a Tui e de Pontevedra ao Bierzo, foi labrado por canteiros da Terra de Montes e de Cotobade.
O catastro do Marqués da Ensenada, elaborado a mediados do século XVIII, indícanos que na comarca da Terra de Montes, 1 de cada 3 artesáns era canteiro. Quizais o motivo obvio e primordial sexa que a Terra de Montes está inzada de pedra, maniféstase nos alí onde pousemos a ollada. Por iso, non me extraña que xunto coa comarca do Canón de Pau sexa a Terra de Montes a terra por excelencia dos canteiros. Centos de cruceiros, muiños, escudos, palaustres, lareiras, lavadoiros, pombais, fontes, capeliñas, petos de ánimas, albarizas e outras reliquias en pedra testemunhan o labor canso, case eterno, destes artesáns armados de cicel e escoupro que desentrañan a secreta fala das pedras. E se todo ten unha orixe, a dos canteiros de Montes hai que buscala no mosteiro de Santa María a Real de Aciveiro. A parte do fermoso e original románico serodio que nos legou, compre agradecerlle o seu signo seminal cara aos novos oficios que co tempo foron cobrando vida nas xentes de Montes. E o rei dos oficios na comarca foi de sempre o da pedra. Os canteiros de Montes, de merecida sona, tamén deixaron profunda e duradeira pegada non só nas súas casas e construcións adxetivas, senón que percorreron e impregnaron de bo facer artesán terras alleas, mesmo alén do mar. Galicia é un museo. A galleira, como dirían os canteiros de Terra de Montes, é un museo. Ten de todo. Ten prehistoria, hai que pensar que todo o noso entorno, mirade vendo onde estamos, todo está feito con pedra. Todo no noso país é de pedra. E quen fixo esta pedra? Os canteiriños. Donde estaba a capital dos canteiros? En Pontevedra, na Avedra, como dicían os canteiros. E donde máis? En Terra de Montes. Eu estou convencido de que Pontevedra está formada por toda a xente de Terra de Montes que viña polo Val do Lérez costa abaixo hasta chegar a Pontevedra. Eu son un deles. A miña procedencia é de Cotobade. Non é de Terra de Montes, pero é de Cotobade. Eu son figueroísta. E ademais das primeiras filas. Son indudablemente de Cotobade, que non é Terra de Montes, pero está ao ladiño, está no Val do Lérez. Esta é a zona máis importante dos canteiros, que se espallaron polo mundo inteiro, como outras profesións galegas, como os afiadores, ían por toda España e polo estranxeiro. Que decir do que temos aquí? De todo. Hai prehistoria. Quen fixo os castros? Os canteiros daquela. Quen fixo as mámoas? Os canteiros daquela. Quen fixo as pontes, as pontellas, os mosteiros, as ermidas, as calzadas romanas, as grandes catedrais? Quen fixo todo eso? Os canteiriños de Terra de Montes que andiveron por todas partes. Eu estou pensando neste momento en Codeseda. A igresiña de Codeseda é unha xoia do Renacimiento. O Renacimiento temos bastante nesta provincia de Pontevedra e en Galicia. O que menos temos é gótico. O gótico temos pouco, solamente temos os conventos feitos polas ordes mendicantes. E nesta provincia que temos? San Francisco de Pontevedra, os franciscanos mendicantes, as clarises de Pontevedra, as clarises mendicantes, a rúa San Domingos de Pontevedra, mendicantes, San Francisco de Tui, mendicantes, Santo Domingo de Tui, mendicantes. Temos, do gótico, temos as ordes mendicantes, pero pouco máis. O Renacimiento temos moito máis, Codeseda. É románico, Terra de Montes, Santa María de Sacos, é unha xoia. Non quero pensar, non quero dar unha volta por a Terra de Montes porque hai centos de monumentos interesantísimos, todos feitos polos canteiros. O primeiro oficio de Galicia e o mellor recorrido, o mellor estudiado, porque
está ben estudado a súa linguaxe, o verbo dos arginas, o verbo é unha palabra latina, arxina é unha palabra vasca, o verbo dos arxinas da Avedra ou da galleira. A galleira, como ti sabes, a galleira é Galicia para os canteiros, galleira. Habría que chamar galleira, coño. É anosar a palabra. Da provincia de Pontevedra é un dos canteiros onde a fama dos canteiros é onde máis canteiros fora no Ayuntamiento de Floreia é máis Cerdedo, é Cuntis. En Cuntis tamén é moi bons canteiros, pero o tal dos canteiros era o Ayuntamiento de Floreia. Ayuntamiento de Floreia e Cerdedo, cuidado con Cerdedo, moi bons canteiros tamén, moi buenos, moi bons. Eu traballei con moitos pero éramos os canteiros, éramos daqui. Dentro dos gremios distínguense 3 categorías profesionais: a dos mestres, a dos oficiais e a dos aprendices. Para chegar a mestre precisábase ter sido antes oficial durante unha boa tempada. Os aprendices estaban baixo a titoría dos mestres, que os mantiñan e lles ensinaban os segredos do oficio a cambio do seu traballo. Familiarizábanse co mundo da pedra, dando barro ou cal, levando auga ou facendo aberturas na rocha e inserindo cuñas para extraer o bloque. Os 3 eran precisos á hora de afrontar a inxente cantidade de edificacións que levaron a cabo durante séculos e que sementaron a paisaxe de arte e funcionalidade. E nós de rapaces tiñamos que aprender un oficio, porque para estudiar non daba. Entonces o que máis abundaban eran os canteiros, os carpinteiros, verdad? Entonces os canteiros tiñamos que ir con alguén que nos levara, porque nós éramos moi rapaces. Estamos falando de que se cadra empezaban con 8 ou 9 anos a ir cos canteiros. E claro, tiñamos que picar o barro, carrexalo a veces en carretillas pero con rodas de madeira ou en tinas ás veces tamén, e logo despois os carros, as vacas ou cos bois levábano hasta onde era a obra, ali botábase nunha tina máis grande, abríase ben coa sacha ou co lojón e botábase auga para que fora ablandando. Normalmente deixábase xa dun día para outro eso para que tuvera blandiño. Mezclábase a veces un barro con outro, porque había canteiros que querían o barro máis oscuro, outros que o querían máis claro, outros que non lle valía a area, bueno, estas cousas. Pero os rapaces o que tiñan que despois era amasalo e leválo. Tamén levábase en cestos, levábase en tinas de madeira, a veces exigían que montáramos o andamio ou que o botáramos hasta dentro da parede. E claro, o canteiro puñía as 2 follas da parede, é dicir, dun lado e do outro, e no medio iba o morrillo, iban as pedras miúdas. Tamén había que carrexar as pedras pequenas. As grandes ás veces escollíanas eles porque combinaban as hiladas, porque eso levaba máis ou menos unha altura a todos, se o traballo era bo, se era para un pobre, pois iba de calquer maneira. Estas cousas eran que facían os rapaces. 13 anos, e o primeiro ano dalo barro, coa cabra na cabeza, e a dar o barro. Despois a mí foi me quedando bastante ben o de traballar de canteiro, e pouco tempo botei de barreiro, de pataleiro, como se decía. Logo pasei a puñar as pedras ali con un uciño noso que foi el puñese por fora e o puñame por dentro, e iba me dicindo como había que facer as pedras as paredes de mampostería. Logo caín e xa digo, estuve polo Cádavo, estuve en Castro Verde, estuve en Becerreá, estuve nas aldeas facendo casas por diante, hasta que tuve 16, 17 anos. Despois xa fui un Pedro Bao.
No ano 56 estaba traballando de canteiro en Bilbao, na pedra, todo pedra. Eu tuve algún canteiro que estuveron ali, que eu daba ao barro, como a min, moito máis, e había algún hijo de madre que ao mellor chegaba ali coa tabla primeiro, como a min moito máis, tiñamos unha corona, facieron unha corona aquí como a dos curas, de andar coa tabla na cabeza. Despois fixeronnos unha cabra, unha tabla que iba ao barro detrás, con os orelitas así, para que o barro non caíra, con dúas chimas como ao lombo, chamábamos a xabrea, a cabra, unha cabra. E levábamos ali, e había algún que tirábamos o barro encima da parede, e había algún hijo de madre que empezaba a estender no barro, a ver, barrero, máis barro, bueno. Os canteiros foron, ademais, os protagonistas do primeiro éxodo da arte galega. Eles souberon dar xeito e forma á pedra primixenia porque amaban a nosa orixe xeórxica. Traballando a pedra de gran, descubriron a eterna dialéctica entre o megálito da morte e o tangaraño da vida. Por iso, crearon cruces de pedra para logo esculpir en pórticos da gloria e pétreos paraísos catedralicios. Mercé ao seu labor, a pedra moveu o muiño e o hórreo gardou o gran. A música dos seus ciceis converteu en arte a artesanía e xerou a paisaxe que nos conmove nas rúas lousadas de Compostela, nas románicas igrexas, nas fontes e nos pazos, e ata nas bodegas do viño nacido en afastada terra que bebemos en común ao pé da lareira. Non é moita xente a que sabe o que conta Cándido Pazos, autor da monumental Porta Itineris Sancti Lacovi, que podemos admirar a entrada de Santiago pola bella estrada de Lugo. Cándido conta, con graza e acerto, a homenaxe que se rendeu na Rioxa aos canteiros galegos, autores das bellas bodegas Paternina, erguidas con centenaria pedra e labrada coa súa suor sabia e calmosa. Para eles, dedicado a eles e na súa honra, saiu con banda azul na súa inscripción aquel primeiro viño das famosas bodegas, o único tinto no mundo que ten como etiqueta a bandeira de Galicia e que aínda segue a render homenaxe á nosa xente, os nosos artistas. Non se pode negar que esta é unha anécdota fermosísima e que fala ben ás claras do apreciados que eran os nosos canteiros en terra allea. Meu pai e máis meu abuelo eran canteiros, entonces desplazábanse a traballar afora. Iban, neste caso, meu pai foi pa Carnota cando eu nacín, estaba en Carnota, montando un hórreo. Marchaban da casa un día cargados de ferramenta e algunha comida que tamén se levaba, por se acaso, e iban a andar hasta Carnota, todo por corredoiras, porque non había carreteras prácticamente, na dirección que les tiñan que ir, claro, sempre atallando de ser posible. E a vida era dura, era moi difícil, e dormían, según eles, pois a veces tapados con monllos de palla ou con monllos de centeo, que era a almohada, era un monllo sempre, eso sí, tiña as canas que picaban, rascábanse, ás veces era que a rascarse era cas pulgas ou polas picadas da propia almohada, non? E a comida, os primeiros días era moi boa, para que estuveran contentos, pero despois ibanlle rebaixando. Se un día lle daban a cacheira ou o oso de lombelo, despois era touciño todo o tempo, e ás veces crudo, rebanada de tourizo, comida era regular en todos os ámbitos. O caldo era o que máis se repetía, porque servía de sopa, e despois un cachiño de pan de broa, que era abundante, pero bueno, para que non pasaran fame, para que tuveran ganas de traballar. Mentre estuve aquí, vamos para Lugo traballar 4 ou 5 meses, ou 6,
que agora vamos traballando de estrella a estrella, botando a las 7 ou 8 meses ou 9, ainda non sei se ganaréis unha peseta no día, por aí, non sei se por aí. Eu estuve en Becerreá, estuve en Cádabo, estuve na Fosagrada, estuve en Castro Verde, estuve en Meira, estuve por ali, todos os pueblos aqueles que había por ali, onde collíamos, onde se collía unha obra para facer unha casa de pedra, todo, de mampostería, claro, con barro, que daquela non había cemento, era todo barro. Botábamos ao mellor, íbamos no mes de marzo, estábamos de novembro, ou depende, ou diciembre, depende como estuera o tempo, e o traballo que houbera. O sea, que pasábase, o sea, ao cabo da temporada, cando nos viñamos, é cando xe daban o cardo. E se che facían falta 5 pesos, pois pedíanllos, eu pedíanllos a ti, que era o jefe, pois pedíanllos, déxame 5 pesos. Entón, apuntábamos, pois ao fin do cabo, cando facíamos a cuenta, pois descontábamos e tal. Pero, o primeiro ano que fun ali, parece-me que traballei 6 ou 7 meses, e parece-me que ganei 1.500 pesetas. Non salíamos nin a peseta cada día. No coche de lujo, íamos aí no cochafeiro, no coche de lujo, en riba, porque ao mellor dentro viña cheo, en riba de todo, encima do coche, tiña uns bancos, e tiña dous outros bancos, e tiña unha lona, e botábamosla desde o cochafeiro a lujo no coche, en riba. Claro, dormíamos onde nos mandaban os da casa, porque os da casa dormían na súa casa, pero nos dormíamos nunha palleira ou nun pandillo daqueles, un cuberto calquera, onde nos mandaban tal, porque nos, o sea, íbamos a facer a casa, e xa digo, comíamos e dormíamos na mesma casa. No follato, unha sábana por baixo, un trapo calquera por baixo, e a dormir ali no follato e na palla do centeo, do trigo, que ali dormíamos. Non había onde dormir. O uniforme dos canteiros de antes non existía, era sempre o trapo máis vello e máis gordo, porque ás veces levabas 2 ou hasta 3 pantalóns, como dormías con eles no palleiro, pois se che facían de abrigo. Levábanse sacos de esparto, levábanse os mantos das mulleres tamén, porque se facía moito vento, por encima do chaleco e da roupa interior levaban unha chaqueta vella, pero claro, cando esta se mollaba, que puñían? Pois sacaban esa e puñían outra. Entonces tamén os sacos, levábamos o saco ao carapucho, é dicir, o saco metías unha parte dentro da outra e xa quedaba unha capa feita. Era co que iban os rapaces cojando po monte, co que iban os pais traballar de canteiros, co que iban as mulleres á erva, era o que había. O paraguas non existía prácticamente, porque o viraba o aire e perdíase moitos cartos. Tamén usaban os zocos, como era o calzado habitual, e por encima dos zocos poñíanse unhas polainas de xuncos, é dicir, que era un xunco que estaba cosido entre sí con xuncos, ou con algúns fillos de liño, que tamén había, ou de estopa, do que tuveran na casa, ou que rompera moitas veces, estaban atados con nudos. Entón, isto decorría a auga do saco que levaba o carapucho ou do pano e caía no xunco, e o xunco separaba do zoco, e así, pois, aínda que enterrara un pouco na lama, sempre estaba algo máis protegido. Estes canteiros deixaban a súa asinatura nas pedras que ían traballando. Esas marcas son as que coñecemos polo nome de signos lapidarios, obxecto de estudo dunha disciplina auxiliar denominada gliptografía. Según as hipótesis máis recoñecidas, as marcas poderían ser dos pedreiros que arrincaban e cortaban a pedra nas canteiras, dos xefes das cuadrillas de canteiros, dos propios canteiros constructores
ou ben do mestre que os dirixía. A historiografía ven suxerindo que estes signos eran a miúdo utilizados para identificar os perpiaños traballados por un determinado canteiro co propósito de ver remunerado o seu traballo. Para algúns autores, as marcas constituían precisamente unha proba de que os canteiros non eran retribuídos por xornadas, senón en función do seu labor. Outros, en cambio, consideran estes signos como unha proba de estatus de algúns canteiros, como marcas de control ou ben, sinxelamente, para definir lotes de pedra. Non se pode, xa que logo, xeneralizar. É preciso diferenciar en función dos períodos, as rexións e as obras. Cada lugar supón un xeito distinto de obra. Por exemplo, na arquitectura relixiosa da Provenza románica, os signos lapidarios relaciónanse coas personalidades dos escultores ou labrantes, que poden seguirse dende unha igrexa a outra. En cambio, ás veces, as marcas aparecen únicamente nunha parte moi definida dun edificio, no apeo, nun segmento de bóveda, na cúpula ou nos arcos, e poden interpretarse como a presenza nesta obra dun determinado equipo de canteiros especializados, encargados de construíren unha parte importante da edificación ou como un tipo de sinatura colocado nun espazo privilexiado do monumento. Tamén cabe lembrar que un signo pode ser tanto individual como colectivo. Na liña da pedra, os pedreiros eran os cortadores, e o seu labor consistía na preparación remota do perpiaño. Despois os canteiros adaptaríana á función concreta. O pedreiro facía que as pedras saíran da canteira alixeiradas de peso e en condicións de práctico carrexo e rápido desbaste se for preciso. A pedra extraíase da rocha granítica que está na superficie. O primeiro paso era localizar a zona de extracción. Algo fundamental nesta arte era os que os profesionais denominaban urnear o xambreo da arria, que ven sendo buscarlle o andar á pedra ou intuir a dirección na que se había de rachar. Nunha primeira fase, as cuñas, que eran de madeira, metíanse nas aberturas e mollábanse para deixalas toda a noite ata que a pedra abrise pola dilatación da madeira. Posteriormente, nos buratos introducíanse cuñas de ferro ou guillos que se batían co martelo co fin de fracturar a masa rochosa. Hoxe, esas tarefas fanse de xeito automatizado e con grandes serras ou fíos especiais que se usan nun paciente e demorado corte. O canteiro que erguía o muro era quen, en última instancia, ditaminaba o valor da pedra e o lugar que ocuparía na obra. Iso requiría un estudo e un coñecemento dos planos da obra que non precisaba o cortador, e moitas veces o constructor veríase obrigado a desaxustar o labor da canteira para mellor adaptar a pedra á súa función. Existe, entón, unha clara diferenciación entre o pedreiro, rachador da mole informe e o cabo iniciador da xeometría pétrea, e o constructor ou obreiro cualificado e posuidor de razóns de peso para facer que a pedra comezara a súa vida útil. Pasábamos aquí, voy aquí a traballar, subir as pedras por unha escaleira de madeira arriba, íbamos, non había andames como hai agora, había que fazer o andame ali, con os paus metidos na parede, outro de punta, unhas tablas que blandeaban moitas veces ali, como, bueno, que había, non que se poñían aquí moitas veces
E as pedras, o lombo eu subía, porque eu sempre fui fuerte, e puñía as esquinas da casa, que son as que máis pesan, o lombo e subílas pola escalera arriba sin tocar coa mão, sacar 12 ou 14 pasos de xirma. E despois, cando subíamos a pedra, ti puñas, había un montón de pedra aí, e te puñaste dándome a min, eu cos faz nas escaleiras, ti daba a min e eu daba a este, outro, todo arriba, hasta que chegaba ao andamio. Non había rúa, había que ir, a rúa éramos nós, de pedra en pedra. O resultado de todo este sacrificio do traballo era cambiado por cartos, como toda necesidade, ou unha especie, mellor, pois, había cartos, a máis había unha vaca, a máis un cabalo, ou un boi, ou un carro, ou había algo de trueque, paralelo ao xornal que se devengaba. Ahora ben, a obra sempre empezaban todas moi ben, pero poucas acababan co ben que empezaban económicamente. Pois o doño da casa acabaranse os cartos, ou morreu o becerro, ou enterrar o porco, ou que sei o que, mira, eixe pagar máis adiante, ou agora termina o tellado, a ver se é posible, porque despois quedaba aí a obra ca boca aberta hacia o contratista ou constructor, que ás veces pois víase mal para cumplir cos seus traballadores, e os traballadores víanse mal para cumplir cas súas familias na casa, e dábanos de comer eles. Levantábamos da cama a mañán, unha copita de aguardiente, un hecho de queixo con un codeliño de pan e unha copa de aguardiente. E despois aí ás 10 levábanos de comer ao mellor unha pota de patacas con chourizo de touciño, era o que había daquela ali. No, fama non pasábamos, a verdad. A ver, agora estamos moi protegidos, pero antes labrar a pedra saltaban os ollos as areas e sacaban ya uns aos outros, porque hasta nin espello había nas obras nin nada. Entonces o que facían era, os canteiros levaban uns pelos de lebre, uns pelos de trapos de liño fino, que normalmente estaban moi gastados xa. Con isto facíanlle salir a pedriña do ollo. Un viraba, se tiña un lápiz, viraba a parte de arriba para ver a area, sacáballa, e se non o vía, porque era moi pequena, pasábanlle o pelo de lebre polo ollo, e iso arrastráballe as areas para fora. A vida ali era, normalmente era unha vida falando plata de porcos, porque baixo ali non conocías a ninguén, ao que ibas collendo conocimiento, despois ali que se cada había algunha festa, que íbamos á festa, pero existía eso do permite, non sabes, de tal. E cando íbamos os canteiros a velar, viñamos dali, se nos le quitaba un momento, non nos deixaban dar un pé con ela, nada, fuera. O permite de bailar, ou se collías unha moza, as mozas estaban todas sentadas, non? E ti ibas quitar unha a bailar, e entón ese cara era a túa moza, e eu che bailar con ela, e ao momento ti ao mellor non ibas, pero mandabas outro, xa era de permite, ou sea, quitaban xa, o permite tamén non houve aquí, tamén non houve por aquí, por Galicia, sí, e quitaban xa, a nos os canteiros mandábanos po carajo a todos, tiñan medo que nos de tal, e nos éramos rapazes, tiñamos nos tanta malicia como nada, pero non sei, ali, pois, íbamos a chamar a bailar, viñan encantadas, porque nos as mozas, as rapazas de por ali gustábamos, porque claro, gustábamos, porque ao fin e ao cabo, aunque éramos ordinarios, éramos algo máis chulos que eles, porque nos andábamos algo máis ben vestidos que andaban os dali, andaban coas vacas, porque era todo andar coas vacas, eran zoufados de bosta, e nos, ao fin e ao cabo, cando íbamos a un sitio, levábamos a roupiña que tiñamos aquí na nosa maletiña, e íbamos lavados, peinados, afeitados, como é debido, entón as mozas ben bien, que gustábamos normal que eles, pero viñan e ras, ou que dabas unha volta con ela voltase, viña outro, paf, ala, permite, e había que deixalas, non había lío, o sea, entonces había problemas. Para ser canteiro era obligatorio falar un verbo, os canteiros, para ser mestre canteiro, pero hai 3 ensinos
E vouche ler o ensino, depois se me dá tempo, se queredes os leo os outros, pero o ensino terceiro que é moi bonito, que tiñen que saber de memoria os canteiros, para que vexades a moral, porque era xente moi seria, moi mulleriega e bebedora, porque o pó da pedra entra na gorxa e eles dabanlle o xerro cantidad. Pero di así, para que vexades a moral, a ética dos canteiros, o ensino terceiro, e di: Xilón nexo agiote, Xilón nexo chumar, Xilón nexo esqueirar, Xilón xido cabancar, Xilón xido entilejer, Xilón xido vai, Xilón xido murriar. Pois fixades, eso había que todos os canteiros o sabían de memoria, era o terceiro ensino, que di: home, non serás ladroeiro, home, non serás bébedo, home, non serás mentireiro, home, serás caridoso, home, serás instruído, home, serás verdadeiro, home, serás traballador. É precioso. Os outros dous falan de que é obrigatorio falar o verbo. Os canteiros tiñen que saber falar o verbo. E o ensino primeiro di: morrón, para que ubicar muriar xidamente de argina, seres intervar o verbo dos arginas, xego rumeando explicas as desglase de bastallería e serás en vester mosexido. Non entende Dios. E di: rapaz, para aprender ben o oficio de canteiro, terás que saber o noso idioma, no que se explican as reglas da talla da pedra. Era obligatorio. O segundo di: cando anisques solote polo deudo a murriar como arxina, xerras jaluar toi con pinches o nobis verbo xixeres te ormeando a precio os do guichoficenes e nende te serían perramentos lapingos e buxos. Arre demonio, que di: cando saias polo mundo a traballar de canteiro, falarás cos teus camaradas de oficio o noso verbo, se é que queres ser estimado e que non te traten mal os señores e mestres. O verbo nos ali, falábamoslo ali, porque se eu quería dicir unha cousa a ti, para que non se enterara o da casa, nin a patrona, nin o patrón, nin ninguén, roubámoslo entre nós, o sea, falábamoslo entre nós canteiros, para que o purrio, o jefe da casa, non se enterase, podíamos falar mal cajándonos na familia dele, mas non nos entendía, non entendes. Para eso é o latín dos canteiros, era para iso, para falar un co outro sin que o outro se enterara, o patrón da casa, non? Un oficio que ten lingua de seu é un oficio poderoso, porque o idioma é o que nos deu a providencia para tratar de posuir, de facer nosas as cousas do mundo. Porlle nome a unha cousa e, en certo modo, posuíla. O xénero humano non só é un animal artófago, un comedor de pan, como dicía o poeta grego Hesíodo, senón tamén un animal artellador de linguas. E iso é precisamente xunto co viño, a risa e a capacidade de se aburrir o que máis nos separa da zooloxía.
A secreta fala das pedras non se refería só ao xeito que os canteiros tiñan de interpretalas ou aos seus signos lapidarios, senón tamén a xerga que lle era propia a este gremio. O verbo ten musicalidade e poesía en si mesmo. Feliciano Trigo Díaz, incansable investigador do latín dos canteiros, deixounos para a fascinación dos admiradores da xerga un tesouro de valor incalculable. O libro O verbo dos Arginas de Avedra. Nel contanos: falaron conmigo canteiros de vilas nomeadas na lenda destes artesáns: Forcarei, Cerdedo, Silleda, A Estrada e moitas aldeiñas do seu mapa, nas que atopei pequenas xoias da fala que lle fan contrapunto á grandiosidade daquela xerga extraña. Mentres facían o latín, foron labrando centos de cruceiros que sementaron polos camiños como a eco da palabra do seu Deus. E tamén deixaron cara ao ar un moi grande museo de pequenas pezas artísticas que se amosan en riba dos tellados dos piornos e que moi ben parecen falar noutro misterioso verbo ou latín de pedra. Segundo a filóloga Carmen Hermida, os verbos foron creados por profesionais que se vían afastados durante certos períodos do ano do seu lugar habitual de residencia para venderen a súa forza de traballo fora do seu hábitat natural. No que aos canteiros respecta, estes traballaban na época na que o clima se mostraba máis benigno, finais da primavera, verán e comenzos do outono. Isto debíase a que nas alturas do ano, nas que os días eran máis curtos, non lles compensaba os contratantes das obras, os purrios, o rendemento das cuadrillas, pois normalmente contratábanse a obra feita ou vencida, e as poucas horas hábiles dos días invernais facía que as murias, os traballos, se estendesen moitos máis días que na época na que os días eran máis cumpridos. Nesta provincia, polo menos, temos moitos latíns de oficio. Teño unha anécdota moi bonita que che vou contar, que se trata do latín dos gobernadores. Os gobernadores chamanse a si mesmos os afiadores, cuya capital está en Nogueira de Ramuín, en Ourense, a capital dos Arxinas, e Pontevedra, a capital dos gobernadores, como eles se chaman, está en Nogueira de Ramuín. Eu tocoume, porque eu fui moitos anos do padroado do Museo de Pontevedra, e tocoume ir co meu coche buscar o legado de Castelao a Madrid, que estaba depositado no aeroporto de Barajas en Madrid. E ao chegar ao Museo de Pontevedra abrimos. Que viña ali? Pois de todo. As gafiñas redondas de Castelao, os seus lápices, as súas plumas estilográficas, e o que se viña, os debuxos, as pinturas, un montón de debuxos, o tríptico de a guerra en Galicia, os milicianos, a Atila en Galicia como en non sei que outro, o tríptico de Castelao, pinturas feitas en Nueva York de negros, viña unha xoia. Pero a min chamara a atención dúas cousas. Había dúas libretiñas daquelas que había cando eu era pequeno, que xa non sei se existen, que tiñan as tapas como de hule negro. Unha abrín e mirei, claro, aproveitei, e viña os comentarios de cando el fora diputado en Cortes, cando salían, todos os que salían a falar, el tomaba nota, facía un comentario ridículo do que estaban a decir todos os que falaban, que era xente moi coñecida daquelo, políticos moi coñecidos. Apuntou, mentres foi o Parlamento, apuntaba todo o que decían e facía os seus comentarios. Pero había outra que me chamou a atención, que era
toda a libreta chea do barallete. Recolleu, está inédito, recolleu de barallete, tiña pois moito recollido, porque había un montón de páxinas con todas as palabras do barallete. O barallete ten bastante semellanza co verbo. Non todas, pero a mellor un 30% das palabras do barallete son tamén do verbo. O meu primeiro contacto coas lenguas, estes latíns, eu era moi pequeno. Claro, debe haber desto casi 70 anos. Coa chegada da primavera, chegaba unha recua de mulas cargadiñas con bultos e cabalos, xente a cabalo, e en Pontevedra dicíase, chegaron os grañudos, chegaron os grañudos. Quen eran os grañudos? Eles decían, porque eu despois, cando me fixe maior, tive moitos amigos da Graña, era xente que era da Graña. Eles decían de si mesmos que eran os xudeus escapados do decreto dos Reis Católicos de 1492. En vez de fuxir do país, refuxiáronse no monte no Suído, na Serra do Suído, entre Pontevedra e Ourense, ali arriba na Graña daquela. Para chegar ali era imposible chegar a Graña. Hoxe en día, pasando por Foce, hai unha carreteriña estreitiña, pero asfaltada podose chegar. Pero daquela, Dios mío. Eles adicaronse ao contrabando do sal con Portugal, contaronme eles. Pero o que fixeron, chegado ao final do século XIX, era facer o trocar. Ían unha vila que se chamaba o Val de San Lorenzo, cerca da Astorga, onde se facía, onde había varias fábricas de lá. Eles levaban daqui de Galicia o noso precioso labor de liño, porque en Castela, naquela zona, non tiñan liño. En cambio, nós tiñamos as camisas de liño, as sabas de liño, os cobertores de liño, había unhas labores, as mantelerías de liño, as servilletas, eran uns labores preciosos. E trocaban, iban coas súas mulas, trocaban os labores nosos de liño e eles traían de volta as mantas de lá que aquí non tiñamos. E tamén mercaban e vendían ouro aos grañudos. E tiñan o seu latín. Eu os oía falar entre eles e dicía, pero esta xente que fala? Pero eu pensaba que viñen de outro país. Pero claro, era porque tiña 5 anos, 6 anos, 7 anos. Concho, e falaban o seu latín, que asemellese moito ao verbo dos Arxinas. O latín dos grañudos. Ese foi o meu primeiro contacto. Despois, pasando os anos, falei moito con eles, contáronme moitas anécdotas. Todos emigraron a Venezuela. A meirande parte fixo moitos cartos en Venezuela vendendo roupa. E volveron, a meirande parte deles volveron. Albañil é unha palabra árabe recollida polo castelán. E resulta que en galego dice albanel. Pero resulta que en galego, eles, os albaneles galegos, chamanse a si mesmos chafoutas. Chafoutas. Como diría Otero Pedralla, habría que anosalo. En vez de chamar albanel, que é unha cousa extrañísima, había que os chamar chafoutas. E teñen o seu latín. O que pasa é que non se parece en nada ao verbo. E tiña Feliciano Trigo recollida moitísimo dos chafoutas. Deso non che falara aínda, non? Os chafoutas de Goián, porque cada oficio ten a súa capital. A capital dos chafoutas era Goián, a capital dos telleiros era o Rosal, a capital dos Arxinas, Pontevedra, a capital dos gobernadores era Nogueira de Ramuín, en Ourense. Pois os chafoutas son de Goián, o latín dos chafoutas, non me quería olvidar deso. E hai outro verbo que son os chamados anxos, cuya capital é Mondariz e Cernadela. Os anxos ou bogardeiros son os cesteiros e teñen o seu latín. O que pasa que ninguén o estudiou. Se sabe que había outros oficios que tiñan verbo, pero non se sabe nada deles. Por exemplo, os músicos de Celanova. A capital dos músicos estaba en Celanova.
pero non se sabe nada, ninguén estudiou eso, habría que buscar, a ver, e tamén se sabe que tiñan o seu latín os cegos, pero tampouco se sabe nada deso, pero sabemos que existen porque contaron, claro, esta xente bella sabía os uns dos outros e como falaban e todo eso. A xustificación da invención e uso da xerga baséase na necesidade de crearen, empregaren unha lingua distinta do galego, pois nun principio a súa área de traballo non traspasaría os límites do noso país e só nunha segunda fase se estendería a outros territorios peninsulares. Os segadores, por pôr un caso, non utilizarían fora outra lingua co galego, pois esta chegáballes para se faceren opacos a outra xente considerada allea ao grupo. A dinámica de aprendizaxe estribaba en que os canteiros sempre se desprazaban en cuadrillas de oficiais e aprendices, puxas e morróns. Isto, cando a proximidade xeográfica dos traballadores do oficio contribuíu de xeito efectivo na difusión do verbo, promocionou o seu uso e axudou a súa fixación. O verbo era unha xerga, unha xiria laboral. Só a jalruaban as persoas vencelladas co oficio, e o seu emprego era constante en todos os ámbitos mentres se atopaban lonxe da terra. Cando volvían á casa, non falaban o verbo, agás intres moi concretos nos que se requiría certo secretismo, como falar mal de alguén na súa presenza ou dar as señas nos xogos de baralla. O escritor Méndez Ferrín apunta que se podería ter empregado no transcurso da Guerra Civil para se enviaren mensaxes cifradas ou segredas. O verbo tiña, segundo a preclara opinión do antropólogo Antón Fidalgo Santamariña, unha tripla finalidade: preservar da identidade gremial fronte ao alleo, comunicar internamente aos socios do colectivo e particularizar e homoxeneizar o propio colectivo que o fala. Procuraban non compartir o coñecemento da xerga cos profanos á profesión, e non lles gustaba nada que os alleos soubesen falala. Por iso nos parece un traballo tan meritorio o que levou a cabo durante 3 décadas o crego Feliciano Trigo Díaz, compilando verbas, experiencias e cantigas que despois plasmou maxistralmente no citado libro O verbo dos Arginas de Avedra. Houbo palabras do verbo que, malia o seu secretismo, se foron incorporando á fala galega alí onde había moitos canteiros, seguramente por transmisión intrafamiliar. Así, vocábulos como zuricos, cartos, carilla, irmán, jandir, comer, axoular, dormir, escafulir, fuxir, chumar, beber ou xatelo, leite, son de uso común na zona da Terra de Montes. O verbo toma prestadas, ben de forma nítida ou ben transformadas, palabras e expresións de diferentes idiomas coa base do galego falado na zona dos canteiros. Un deles era o vasco, de cuxo vocábulo arri procede arria, pedra, de arraín provén arrañía, troita, de arguín procede argina, canteiro, de chacur ven chacurro, can, e de guchi, giche, pouco ou pequeno. Do catalán fusta provén fusta, táboa, de formatge toma formelo, queixo, e de garlar, en catalán parolar, toma jalruar, falar. Do francés jambe provén chambra, perna, e o seu derivado chambrear, que significa camiñar e tamén bailar. De mouton, carneiro, toma motón, tamén carneiro,
e dos pronomes toi e moi proveñen toi e moi, pronunciados do mesmo xeito que se escriben. Do latín veñen nobis, vobis e o propio verbo, co significado de palabra. Tamén albergaba metáforas asociativas tan poéticas como estas. No verbo, as patacas chámanse curubelas e, por extensión, as castañas son as curubelas do rechilo, ou que é o mesmo, as patacas do aire. Belbo é cabalo. Belbo das intervadeiras d'Angres, cabalo das orellas grandes, é o burro. Bizoca é o gato. Bizoca, jandidor das jumarreiras, gato, comedor das galiñas, sería o raposo. Ademais, o raposo tamén podese chamar chacurro das jumarreiras, can das galiñas. Chirlo é carro. Chirlo de axabo da oreta, carro de debaixo da auga é o submarino. Chirlo de cernión, carro de ferro, o tren. E chirlo do rechilo, carro do ceo, o avión. O verbo tiña varios procedementos, ademais, para converter unha palabra do vocabulario común en opaca para os alleos ao gremio. E, segundo Santa Marina, unha serie aberta que non tería máis limitacións que a pericia do usuario á hora de improvisar. Alá pelos anos 60 deixaron de ir os aprendices dos canteiros, porque empezaron a ir uns para albañiles, outros para carpinteiros, outros para mecánicos, que xa empezaba a haber demanda. Entón foron aprendendo outras profesións que máis adiante lle dou maiores beneficios aos aprendices que xa empezaban a ser profesionales, e a dos canteiros foise perdendo. Solo aí máis ou menos polos anos 60, 65, 70, pois a maior parte da xente iba a esas aprendizajes. Por lo tanto, como era tamén máis económico o que facían, pois os canteiros foron deixando de... Os ladrillos poñíanse moito máis rápido, eran máis baratos, tamén facían un poquinho máis de aislamiento, porque se facían dúas paredes, entonces hubo moita máis demanda deso, e, por lo tanto, o aprendizaje de un profesional ten que estar dirigido a aquilo que teña salida despois. Os oficios despois foron derivándose para a ferralla, o sea, para o ferro, para o hormigón, que era moito máis lucrativo, moito máis rápido, as obras duraban moito menos tempo facelas, por lo tanto, aínda hoxe en día, pois, o que se está levando é iso. Agora estamos falando xa de outras tecnologías máis modernas, pero na actualidade o que está de moda é todavía eso. O informe que presentou esta comisión de expertos empezaba cunhas palabras no verbo dos Arxinas. Eran as primeiras palabras do informe, decían: os humáns de Avedra, arxinas ou arginas, xulicantes, apatulados, arpados no muro feito chirimboleira, xidos samarúas, de verbo como a arria, ou como a arriac. Arria ou arriac é unha palabra vasca que é pedra, arria, en vasco, que quer decir os pontevedreses, canteiros silandeiros, asentados, ricos no seu traballo que fai música, vos compañeiros, xente de palabra, como a pedra. Alá, polos anos 90, ou un pouco antes, había moita demanda de personal e acabáranse prácticamente os oficiales de canteiros. Entonces surgeu as escolas taller. As escolas taller viñan a recoller xente que non tiña vocación ou non quería facer uns estudios superiores. Entonces neso atopou a forma de facerse
canteiros, albañiles, ferrallistas, desto que demandaba o mercado. E nelas, pois, eu tamén ganei un puesto nunha escola taller, que foi no monasterio de Aciveiro, en Forcarei. Tocaronme uns alumnos con unhas cualidades extraordinarias, porque tiña unhas cuantas virtudes que debe ter todo ser humano: ser honrado e traballador, e eles a tope. Por eso sacamos unha inserción laboral do máis alto que hubo en España naqueles momentos. Estamos falando do 96% dos alumnos. Eso é moi grande para eles e para min. Bueno, volvense a formar canteiros porque había demanda. De feito, nós fixemos moita labor no monasterio de Aciveiro, fixemos cornisas para sopenas que lle chamamos nós, para poñer nos tellados. 32 metros lineales fixeron 10 rapaces e rapazas, esa cantidad, e foron colocadas no sitio que ali están para verse. Fixemos moita labor. Foi cando se rodeu moito da pedra. Cando empezou a ver o hormigón e o ladrillo de cara vista para as fachadas e cosas desas. Pero despois xa digo, desde que empezou a vir o asunto do hormigón, se rodeou o da pedra. Un chapadito por fora, pero por fora do hormigón, por si acaso, non? Agora volve a pedra outra vez a funcionar, pero non como a daquela. Agora rexuntan as pedras que facíamos nos antes, restaurarlas, pero as pedras puñámoslas nós, que moitos que agora non hai quen sepa. Para ver hai un centro que non saben o que é unha pedra. Antes non lle facían unha cara de pedra, espolocíana, daban cemento por fora, e hoxe están tirando esa caspa daquele lucido que está aí e están restaurando, facéndolle xuntas as pedras, e que bonito é. Verdad que é bonito, porque de facer unha parede de pedra que estea ben feita, como hai por aquí, aí nun pueblo que hai en Sorribas, hai unha parede aí que mirar para ela é gloria, é máis bella que min, dá gloria a mirada, e agora que lle des un lucido eso había que meter na cárcel, a ese señor había que meterlo na cárcel. Claro, no ano 77 houve eleccións libres en España. Ganou as eleccións UCD e eu era xa daquela arquitecto do patrimonio histórico artístico en tempos de Franco, e claro, Franco morreu e o UCD creou un novo ministerio que se chamou Ministerio de Cultura, e o patrimonio pasou a pertencer ao Ministerio de Cultura. O primeiro ministro que tivo Don Pío Cabanillas Gallas, pontevedrés de Pontevedra Vila. Don Pío mercou unha casa, unha casona con unha finca grande no concello de Meis, e quiso restaurar, porque estaba abandonada a casa, quiso restaurala e colleu como contratista de obras a seu amigo Pín Malvar, José Malvar Construccións. Don Pío era moi faladeiro, falaba moito, e empezou a falar cos canteiros porque non ían tan a presa como el quería, porque fixo unha torre onde non había, fixo un pazo dunha casona antigua moi bonita, fixo unhas balaustradas de pedra, fixo unha torre, chamase o Pazo de Pompeán. E resulta que falou, e os canteiros lle contaron que non había, que non se queixara, porque José Malvar tiña un equipo de canteiros, pero que xa non había canteiros nas empresas constructoras, porque gañaban menos os canteiros que os albaneles. Estaban denostados, os canteiros non valían para nada, os albaneles sí, porque era un momento en que se construía para vender de mala maneira, de mala calidade, veña ladrillo, veña formigón por todas partes, casas feas, non de pedra como foran en tempos. Entón, pero non quedan canteiros, non, pois iso non pode ser. Quen vai restaurar o noso patrimonio? Pois hai que facer unha escola de canteiros, coño. Ten que haber canteiros para que
manteñan todo o que temos de pedra, todo o noso entorno, en Galicia e máis en España. Entonces chegou un acordo, porque o mosteiro de Pollo, daquela, era o pai comendador, chamábase José María Vallejo, pedira a restauración do mosteiro, que está declarado daquela Monumento Nacional, hoxe chamase ben de interese cultural, e tiña unha grande biblioteca importantísima. É a biblioteca privada máis importante de Galicia. Dice que ten 150.000 volúmenes, non se sabe exactamente cantos hai, pero sí, ten un montón de incunables, ten unha Biblia políglota do século XVII, uns tomos enormes, ten as primeiras edicións, eu que sei, dos libros máis importantes da literatura española, as obras de Santa Teresa, as primeiras edicións, as obras de Cervantes, as primeiras edicións, é unha biblioteca, unha preciosidade de biblioteca, pero estaba todo arruinado, non tiñan, teñen 18 salas dedicadas á biblioteca, este mosteiro, 18 salas. Entonces falaron entre eles, e estes dous señores, dous galegos de pro, o Pío Cabanillas e o José María Vallejo, que era o ourensán, e dixeron, sí, pois de acordo, eu lle dixo que se instala a escola de canteiros nos baixos, nos sotos da parte nova do mosteiro, e usted me restaura a biblioteca e máis o mosteiro que ten moitas partes a caer. E así se fixo. Chamoume o señor ministro, eu estaba asustadiño, porque eu era o arquitectiño de Pontevedra, do patrimonio, chamoume o ministro Fontoira, porque eu conocí moito o seu pai, el me conocía, non personalmente, pero sabía da miña familia. Entre as túas atribucións, como arquitecto do patrimonio, vai ser o dirixir a escola de canteiros. Dixo, bueno, se usted me manda, señor ministro, amén. En nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, o que usted mande, señor ministro. Bueno, creouse un equipo de expertos para facer un informe o número de anos que tiña que ter a escola, as ensinanzas que se tiñan que dar, todo eso, fixeron un informe e montouse a escola de canteiros no mosteiro. Mira, canteiros ten que haber, porque temos moita pedra. É dicir, cando este edificio que temos aquí tan bonito empeza a ter problemas de estabilidade, alguén vai ter que reparalos, alguén vai ter que saber de como traballa a pedra, de como está construída, que este é un muro doble ou triple, é un muro doble. É dicir, que a pedra de fora non é igual que a pedra de dentro. A pedra de fora é a pedra mellor, de dentro é de rebos. Alguén ten que saber, estes coñecimentos non pode desaparecer. Mira a Catedral de Notre Dame, que ardeu, e ora que, se non houbera canteiros, quen refacía todas as bóvedas que caíron? Penso que teñen un futuro asegurado, porque durante moitos séculos en toda Europa construíse en pedra. E non solamente en Europa, tamén en Estados Unidos. Eu teño 3 chavales da escola de canteiros, 3 alumnos, bellos alumnos meus, que están traballando no Capitolio de Washington, restaurando o Capitolio. Que che parece? En Washington leváronos para lá, están refacendo, porque estaba en mal estado as columnas do Capitolio, que é precioso, neoclásico, e están traballando ali, xa levan 2 anos traballando ali. Eu recordo, unha vez, a Barcelona varias veces, cada vez que vou a Barcelona, vou ver a Sagrada Familia, porque hai que velo, claro, eu son canteiro e arquitecto do patrimonio, ali bon, e a darneira vez que fun, estaba por ali mirando aquelo, tal, por tal, e de repente chamame de arriba, Fontoira, Fontoira, que Fontoira, que me chama, que me chama aquí? Había 5 ou 6 antigos alumnos da escola de canteiros facendo a obra. O sea que tamén a pedra ven daqui, ven da provincia de Lugo, a pedra a Sagrada Familia ven de galega, pero os canteiriños que están traballando na Sagrada Familia, algúns deles son che galegos, e da escola de canteiros. Que che parece? Que bonito. É dicir, o futuro témolo aí, non pode desaparecer.
E quen restaurou as catedrales bombardeadas despois da Segunda Guerra Mundial foron canteiros de aquí, que están espallados, espalláronse por toda Europa despois da guerra para traballar nas catedrales. Esas están restauradas por canteiros galegos. Eran homes de mundo, Os canteiros eran homes de mundo porque pasaban larguísimas temporadas fora da casa. Eran homes de mundo, eles moitos falaban linguas, idiomas, porque non solamente estaban por España, por a galleira de Angle, andaban por toda Europa, claro. Eso, o da pedra non se debía estropear nunca, porque é o máis bonito que existe no mundo. Para mí, polo menos. Pica, canteiriño, pica, pica na pedra miúda, pica na muller allea, que outro picara na túa, pica na muller allea, que outro picara na túa. Esta raula no escaino, a xarar o verbo xido, patanachas con fumetes e mailo verbo do quilo. Patanachas con fumetes e mailo verbo do quilo. Caloeiriña das bouzas, caloeiriña das bouzas, esta raula llas toallezos a bismarcha bacharouza. Esta raula llas toallezos a bismarcha bacharouza. Pica, canteiriño, pica, pica na pedra miúda, pica na muller allea, que outro picara na túa, pica na muller allea, que outro picara na túa. O barro illasteu a bacha, axando handir humetes, encaturrou a xa boca e aniscouse nos calquetes. Encaturrou a xa boca e aniscouse nos calquetes. A usca vaise axabando por a xabo da oreta, así mariñan as llejas co barro e na xalajeta. Así mariñan as llejas co barro e na xalajeta. Pica, canteiriño, pica, pica na pedra miúda, pica na muller allea, que outro picara na túa. Pica na muller allea, que outro picara na túa. O purrio e maila purria, ya estían pra quintilla. Al rolla purria o purrio, rosmame aquí la caza. Al rolla purria o purrio, rosmame aquí la caza. Verbo xido con polainas, arañotas con touciño,